A prioridade está clara, acelerar o máis posible o proceso de eleccións para elixir a nova presidencia da Confraría de Carril. Esta mañá puidemos falar coa flamante presidenta da xestora do Pósito, despois de que onte pola tarde se constituíse a xestora que dirixirá a entidade ata a celebración de eleccións. Un proceso forzado pola dimisión en bloque de máis da metade dos integrantes da Xunta Xeral, que acusaban o anterior patrón de manter unha actitude ditatorial. A presidenta da xestora asegura que o primordial é volver á normalidade canto antes e agarda poder convocar eleccións a próxima semana se non hai reclamacións. Pois mira, nós contamos desde onte que se formalizou a xestora de 10 días para poñer encima da mesa o inicio de todo o proceso. E logo despois, bueno, hai 15 días para que resolva unha parte, ter recursos, tes que xente que poida decir, pois non estou no censo, o censo hai que verificalo, teno que verificar a Consellería do Mar, se hai algún tipo de reclamación de algunha persona que se queira presentar e non poda, que haya unha reclamación sobre eso, decir, eso xa é cuestión de como vaya salindo o proceso en sí. Para conseguir axilizar o proceso, pediron xa asesoramento á Xunta de Galicia. Pedimos orientación sobre a legislación do decreto de cofradías a hora dos comicios en eleccións nas cofradías. É o que pedimos, un asesoramento e todo o que se vaya a facer na cofradía que vaya co apoio da Consellería. Os membros da confraría, asegura a presidenta, están máis tranquilos. Sobre todo o personal da cofradía está moitísimo máis tranquilo porque tiñan unha presión constante encima. En seu momento, pois ao mellor deberían de facer cousas que non fixeron, pois por medos ou o que sexa, e os ánimos están moito máis tranquilos. A presidenta non pode aínda citar nomes, pero asegura que xa están traballando para atopar o perfil perfecto para presidir a confraría e ten claro que tipo de persoa necesita o Pósito. Xente normal, xente traballadora, e que, sobre todo, que sea unha persona que mire polo ben de todos os socios da cofradía por igual. María Jesús ten confianza en que os prazos sigan o seu curso e se non xorden complicacións, a finais do mes de maio a confraría conte cun novo presidente ou presidenta. Mentres non chega ese momento, hoxe, primeiro día no posto, tiña claro que a prioridade era actualizar os pagos pendentes e niso traballou durante todo o día de hoxe. A xente a partir de mañán terá os que van por banco o ingreso feito e os que cobran talón podrán pasar pola cofradía a recollelo. Temos o que queda de mañán, estaban autorizando firma e a tarde tamén abre o banco, o sea que temos tamén a tarde para poder tal, o sea, a xente vai a cobrar.